Contame o teu segredo, contame o que eu chamo segredo. 30 de xaneiro, Día Escolar da Non Violencia e da Paz. Durante a Primeira Guerra Mundial, os campos de Francia e Bélxica quedaron arrasados. Foi precisamente ali, despois dunha batalla nos campos de Flandes, onde botaron miles de papoulas, xa que as sementes poden permanecer latentes e viables baixo a terra durante máis de 100 anos. Só precisan luz e chan remover. Ese contraste entre a destrucción e a floración espontánea inspirou ao médico militar John McCrae a escribir o poema In Flanders Fields. En 1915, o poema fíxose popular en 1921. A organización británica Royal British Legion decidiu empregar as papoulas para conmemorar os soldados caídos. Así naceu a tradición do Poppy Appeal e, dende entón, a Red Poppy. A papoula vermella converteuse nun emblema de recordo e do pacifismo. As papoulas vermellas convídanos a mirar o pasado con respeto a sensibilidade, convertendo a memoria nun acto de justiza, mas tamén a soñar un futuro diferente. Son unha ponte entre a memoria e a esperanza, entre o que foi e o que pode ser. As papoulas convídanos a transformar o recordo en acción. Así, as papoulas deixan de ser só unha flor para converterse nun símbolo vivo. Un símbolo que nos lembra que a paz non é só a ausencia de guerra, senón unha tarefa diaria que requiere do recoñecemento da dignidade de todas as persoas, da empatía, do diálogo e do compromiso coa xustiza. Ali, onde medra unha papoula, pode medrar tamén a vontade de cuidar a vida e de construir un mundo máis xusto e pacífico. Traballar a prol da cultura de paz significa fomentar o pensamento crítico, preguntarnos por que se producen as guerras, quen sofre as súas consecuencias e que papel podemos xogar como cidadáns e cidadás para evitar seguir reproducindo violencias. Tamén implica sementar valores como a solidaridade, a cooperación e o respeto pola diversidade. Significa aprender a resolver conflitos sen violencia, escoitar con atención e actuar con responsabilidade, pois igual que as papoulas precisan cuidado para florecer. A paz precisa educación, constancia e participación. Así pois, hoxe 30 de xaneiro, Día Escolar da Non Violencia e a Paz, os centros escolares participantes do proxecto Escolas sen Racismo, Escolas para a Paz e o Desenvolvemento de Asamblea de Cooperación por a Paz. Ian Antón Losada da Estrada, Ies Chano Piñeiro de Forcarei, Ies Xulián Magariños de Negreira e o Ies de Brión, comprometémonos a impulsar accións que contribúan á construcción dunha sociedade xusta e equitativa para todas as persoas con consonancia cos dereitos humanos. Que as papoulas vermellas sexan un recordatorio permanente, cada xesto amable, cada palabra respetuosa e cada acción solidaria é unha semente que contribúe a construir un mundo máis xusto e pacífico. Que florezan, pois, papoulas de diálogo, comprensión e esperanza en cada aula, en cada recuncho de centro e en cada brazo. E sostéñeste corpo de terra, teu branco xemido da alba. E sostén o corpo na terra,